Seguimos dende o BNG saindo á rúa. Para nós é fundamental e importantísimo escoitar a cidadanía, escoitar a xente e sobre todo, bueno, pois visitando unha actividade comercial como é o mercadillo do que viven realmente moitos pequenos e medianos comerciantes. E para nós é fundamental apoiar precisamente isto, o pequeno e mediano comercio na nosa cidade, apostar tamén por a cidadanía dos barrios e das parroquias de Vigo. Colla e todo este entorno da Bouza é un elemento singular, un parque emblemático, e aproveito hoxe aquí para lembrar que algúns querían encher toda a Bouza de torres, querían facer pelotazos urbanísticos e querían deixar sin este espacio natural aos veciños e veciñas de Colla. En aquel momento o BNG impediu isto e hoxe podemos decir todos que a Bouza é nosa. Queremos rendir contas á cidadanía do que fixemos, pero sobre todo queremos escoitar.